volta chamase Jota da Guía e a muller chamase Menera de Vilanova. Ten unha subida de solo de gaitas, temos que vos gusto. Vamos ahora cun pasacorredoiras, chamase pasacorredoiras de pollo, leva un pouco de ritmo de batería aí, de swing, a ver que vos parece. Este tamén é un pasadoble que toca Carlos Núñez, seguramente vos sona. Pasacorredoiras de pollo.
popular, moi coñecida, unha muñeira de guerra, unha muñeira de conquista, unha muñeira que nos librou dos romanos dunha batalla moi importante que foi a de Ponte Sampaio. Se queredes escarabullado un pouco na historia, veredes o importante que foi a Ponte de Sampaio para Galicia. Vamos a tocar esa muñeira, unha muñeira composta por ese evento. Muñeira de Ponte Sampaio. Muchas gracias. Vamos a tocar unha peza que empeza con unhas gaitas un pouco distintas. Vedes que estamos utilizando sus altos en fa, sus altos en si bemol, estamos utilizando darbucas, bembés, acordeón. Ahora vamos a utilizar unhas gaitas en do para empezar esta melodía. En Galicia hai moitos tipos de gaitas, non hai unha gaita tipo, non hai unha gaita exclusiva. Realmente temos moitas tonalidades dentro do mundo da gaita. Temos do, si bemol, fa, fa agudo, sol, temos todas as variantes. Vale, aquí damos unha mostra pequeniña do que é o mundo da gaita. O mundo da gaita é moi diverso e moi amplio. Vamos a tocar agora a Jota da Maía, primeiro con gaitas en do, despois entraremos a última parte con gaitas en si bemol, solo de si bemol, ao final tocaremos todos si bemol para acabar. Vale ver tamén que tocamos un tambor, que é un tambor de madeira, un tambor tradicional que chama. É dicir, en Galicia realmente hai unha variedade impresionante de formas musicales.